mira, aquí estamos de volta. Mira, só o teléfono. Estamos a full, Estamos a full. Parece isto a voltas co prato, que chama a xente, que se leva regalos, que, en fin. Este que están vendo na cámara, os ointes van tardar un anaquiño, pero nada, 30 segundos, pero xa están vendo na cámara. Quero quitar esto para que se vexa ben. Aquí está. Aí está. Estou amosando un libro que se chama As receitas de A Voltas co Prato, exitosísimo programa da Televisión de Galicia, 600 e pico programas. Sí, 650 por aí. 3 aniños. Sí. Con moita forza, na tarde 6 e pico comeza. 6:30, 7. 6:30, 7. Fran Cañotas, benvido. Que tal? Bos días, bos días. Mira, hai tempo de, pues, que dous arzuáns están aquí no mesmo nun estudio, non? Sí, a verdade. Facendo Patria Chica. A verdade é que sí, facendo un pouco de patria de Arzúa, da nosa terra. Sí. Para mí a verdade que é un auténtico placer, cando me falaches outro día, dixen, que ilusión, a verdade, vir aquí a Ten que vir Fran Cañotas, home, ten que vir. Vamos a ver, se traballas polas tardes, tes as mañás libres. Exactamente. De feito, Isto é así. De feito, hoxe, teño que dicir que non é habitual, pero hoxe veño casi recén levantado, Non levo moito tempo, despois ti levarás boa parte da mañá, sí, pero sí. eu hoxe sí que me permitín o luxo de dormir hasta as 10 menos cuarto. Pero un luxo de trasnoite... No, un luxo de que estaba canso, vale. de que levaba moito tempo madrugando, moitos días madrugando, e hoxe dixo, mira, hoxe, como ata as 11 non teño compromiso, vou dormir. Bueno, a voltas co prato. Sí. Hai libro, hai programa de tele, hai moito éxito. Cociña, bueno, defíneme ti, para aqueles menos un despistados que non coñecen o programa. Bueno, o que ten o libro, sobre todo, son as receitas máis básicas, pero ao mesmo tempo eses clásicos básicos galegos que lles podes dar unha volta. Abres así, Vale. Acabo de entrar. Vieira galega. Joder, macho. Sí. Moi de Nadal tamén. Moi de Nadal, sí, é que había moitas receitas de Nadal, e de feito a base do éxito do libro neste caso foi que o sacamos antes do Nadal. Entón, claro, era un agasallo moi bo para toda a xente no Nadal. 66 receitas dos 100 primeiros programas. Solo hai dos 100 primeiros programas. Vale. Claro, 66, porque isto, ti imagina como foi o conto, empezouse a cocer cando levábamos, pois non sei, 200 e pico ou 300 programas, e ata agora non se puido sacar. Entón, claro, foi unha cocción a lume lento, como lles gusta na cociña, non, do chup-chup, e ao final eu creo que nos quedou unha... Sobre todo a selección de receitas é moi chula, porque hai un montón de produtos básicos da cociña de Galicia. Hai un cachopo de entrecot, creo que é, non estou seguro, de entrecot ou de solombo con queixo de Arzúa. Que eso é para derreterse. E hai unha cebola na páxina 85, se non me equivoco. Creo que é 85. Xa o tes definido por páxinas. Sí, é que hai cousas que teño moi fichadas de que fixemos no programa e me fliparon. Flor de cebola con mayonesa de castaña. Riquísimo. O sea, eso é unha maravilla da gastronomía galega feita por Begoña Vázquez, que é a mellor cociñeira, teño que dicirlo, a mellor cociñeira do 2024. Esa muller é unha auténtica crack. E a verdade é que está moi ben, todas as recetas teñen o seu pequeno truco. Bueno, eu creo que é un libro moi completo que lle pode gustar moito á xente. Bueno, onte estreábase un programa de cociña, pero xa reconvertido en realities, en outras canles. A cociña sempre estivo moi presente. Carlos Arguiñano, que penso que ese é o referente, ese referente da cociña, e outros previos, por suposto. Pero segue estando segue gustando como produto televisivo. Sí, sobre todo eu creo que o bo que ten esa forma de cociñar de toda a vida, tranquila, serena, sin moito reality ao redor, eu creo que é o que ao final o que máis funciona. Igual non che dá unhas cotas de audiencia ao principio moi explosivas, como pode pasar con Masterchef, que lle pasou e tal, pero sí que é verdad que ao longo do tempo mantense moi ben, porque moita xente simplemente o que quere é aprender a facer cousas. Claro. E a sinxeleza, o fácil que é isto, pois fai que a xente que se enganche pouco a pouco ao programa, e a verdade é que nós estamos encantados, porque estamos sendo, se non o primeiro ou segundo programa máis visto do día na TVG, que é algo que é moito dicir, e nós agora que vamos competimos con Sonsoles, con Ana Rosa, están todas pola tarde, competimos con Sálvame o primeiro ano, quero dicir, estamos loitando contra auténticos transatlánticos, un programa que é moi cativo, moi pequeno, con orzamento moi baixo, pero que ao final somos unha familia, e creo que aí está tamén a base do éxito.
Primeiro, segundo do día máis visto da televisión de Galicia. Sí, sí, a maiores de informativos, bueno, cuidado, sí, estou claro, falando de sí, entretemento, sí, estou falando de entretemento, que ninguén me diga despois, no, estou falando de entretemento. Sí, do que é entretemento, si hai moitos días que lle gañamos ao prime time, que é a franxa máis vista, non, en teoría. E nós estamos, encantadísimos, temos un equipo precioso, 4 rapaces que son maravillosas, a directora que é unha auténtica, a directora foi 10 anos directora de Larpeiros, o sea, do mítico programa. O libro máis vendido da historia de Galicia en galego, que isto non sabe moita xente, é un Larpeiros, un libro de Larpeiros, que fixo máis de 80.000 copias, unha cousa así, unha barbaridade. Claro, esa muller foi a que tivo a idea, Inés Colmeiro, de facer este libro. E este libro non vai chegar aos 80.000, porque hoxe en día a industria do libro xa non é o que era, evidentemente, pero nós vamos camiño de deixar registros actuais moi bons. Moi bons, sí. Oye, ti, isto da cociña pillouche... Camao cambiada. Sí? Sí, eu fixen antes un programa na tele tamén de cociña que se chamaba Come a Comarca, que era estilo Masterchef, así un parecido, un reality máis potente de prime time e tal, que me pediron facer, e eu son un pouco negado para a cociña. Non é que non saiba, pero non é a miña paixón. A miña paixón son os deportes, por exemplo, comparado con isto. O bo que ten isto é que voto todos os días con 2 cracks da cociña, veña quen veña. Entón, claro, os básicos, e hai cousas que vas pillando, e que despois ao mellor digolle ao meu sogro, ou a miña nai, ou a miña tía, que son o máximo, non? Na cociña, por a min digolle, eso é mellor que lle botaras antes un pouco de tal. E xa me miran... Sí, vas metendo... Claro, xa me miran con cara de, peti de que vas? Si nunca un plato colliches, nunca unha pota sabes como vai, bueno. Pero sí, aprendes cousas, o bo é que aprendes moito, sí. Bueno, claro, que si pregoeiro non sei donde, que si para aquí, que si presentación de libro, claro, esto de sair pola tele todos os días, pola tarde, nun programa de éxito, entre os máis vistos de entretemento, isto repercute. Sí, repercute. Para ben, eu estou encantado. O sea, quero dicir, estou encantadísimo. Quero que quede clarísimo de que son super feliz co meu traballo e que me parece que teño unha oportunidade increíble, é unha plataforma que non moita xente ten, ao final. Sí que é certo que é unha pasada o que notei con este programa, porque con outros programas sí que me coñecían cando estaba nos deportes, pois hai un nicho de mercado moi específico, non? Hai un nicho de consumidores do deporte que é X, pero o resto do mundo non te coñece e tal, pero é que agora o que me pasa xa non é só que me vexan, pois, como digo eu, os avós e as avós de Galicia, que sempre digo que facemos moita cociña para os avós, as avoas, os tíos, as tías e tal, é que agora veñen as netas, os netos, os fillos e as fillas, é que lle gusta moito o teu programa, ao meu tío, a min tal, non sei que, un montón. Nas firmas de libros veñenos un montón de rapaces e de rapazas que querían regalarlle o libro a moitos familiares. Entón, claro, xa simplemente o feito de que conectes con esa xeración que é máis nova, que moitas veces na tele parece que está marchando e tal, para nós é un super éxito, é un exitazo, porque nós estamos recuperando xente que non estaba vendo a tele. Entón, para nós iso é... Pasa na radio tamén, Pasa na radio. Bueno, pero a radio é distinta. Pero a radio é distinta, porque eu, por exemplo, son moi consumidor de radio, e ao final tes os podcast, perdón. Entón, claro, cando ti subes as túas entrevistas ou tal ao podcast, ao final aí tes un retorno que na tele ainda non conseguimos conectar coa plataforma ao 100%, sabes? Sí, é máis de directo, é máis de... É distinto, claro. Oye, antes de falar de outras historias, de tele, de comunicación, de cociña, cal é o prato que máis te sorprendeu destes 600 programas? Esa é unha pregunta... Sei que é complicado, sí. É unha pregunta moi difícil porque claro... Que pode ser unha tortilla. Sí, pode ser calquer cousa. Ti date conta de que se levamos 650 programas, pois levamos 1300 receitas, porque son 2 receitas por programa. Entón, claro. Pero a min sempre me sorprendeu moito as receitas que teñen que ver co bacallao. Porque eu son un amante do bacallao. Somos 2. Eres tamén? Somos 2. Pois ti sabías que en Portugal... Encántame. Ti sabes que en Portugal hai máis de 1000 receitas rexistradas? 1000 receitas, 1000 receitas... Con bacallao. Con bacallao. De bacallao, non con bacallao. De bacallao, que sexa o plato principal. E ademais, vou dicir outra cousa. Portugal é o maior consumidor do mundo de bacallao e consume o 20% do que se produce en todo o mundo. Os portugueses, que mira que son, que 10 millóns. Sí, están aí ao lado, 10 millóns, non molestan. É un país moi pequeno. O 20% de bacallao. E Galicia, de feito, tamén é un dos potenciais consumidores. Entón, claro, é moi difícil escoller.
É moi difícil. O bacallao, a típica hallada con casero, con ou a min o patata forno cocida. gústame moito tamén, sí. O rebozado, sabes, cando reboza, é que claro, o enfariñado, vale, é que podería estar falando aquí de receitas toda a mañá. Bueno, oye, como Fran Cañotas, xa de pequeno o xornalismo, a comunicación ou chegou, non sei, contame un pouco eses inicios, esa vocación, ese... A ver, eu quero dicir, o tema da comunicación xa é unha cousa que ven vinculada a min toda a vida. De feito, eu cando xogábamos nas escuelas en Arzúa, nas escolas deportivas de Arzúa, todo o mundo me decía, joder, que ti tens que acabar na televisión, na radio, non sei canto, por aí facendo faranduleo, porque eu era o típico que íbamos no bus, bueno, compráramos hasta un djembé para ir tocando, imagina, íbamos tocando un djembé tocando cancións da nosa quinta, da nosa época, Chayán Torero, Melendi as primeiras do primeiro disco, bueno, íbamos... Eso era un descontrol, entonces claro... xa era o que levaba sempre a voz cantante, collía o micro do bus, bueno. Xa había formas. Sí, de feito de neno presentei varias veces o tema da festa do queixo, presentei un par de veces sendo rapaz, cando estaba aínda no cole. E bueno, aí foi un pouco... Xa se vía vir. Xa se vía vir, sí, a mí sempre me gustou moito o xornalismo, especialmente o xornalismo deportivo. Sempre foi, aínda que... Porque na tele foi do primeiro que fixeches? Sí. O primeiro que fixen na radio foi deportes e o primeiro que fixen na tele foi deportes. Tamén. Sí. E despois xa, cando rematei o contrato de formación que tiña na tele, xa din o salto ao entretemento, pero polo simple feito de que eu non podía tampouco quedar na tele sin ter oposición. Claro. O sea, tiña un tope de contrato de 2 anos. Entón, xa tiven que dar o salto ao entretemento e xa enganchei aí. O sea, xa foi unha cousa. Pero a historia da primeira vez que presentei eu sempre a conto porque é moi curiosa. Eu non sei se ti coñeces a Benito Cores, que é o xefe de deportes da tele. Sí. Bueno, é un tipo moi particular. Eu sempre conto esta anécdota porque é moi boa. Ele é de Cambados. É moi cambadés, sabes? É un tipo así rudo, con xenio e tal. Eu querolle moitísimo a Benito. Bueno, pois resulta que me fixéronnos unha prova de presentadores. Fixemos a prova de presentadores tal, e aos poucos días chámame. Mira, rapaz, mira, ti queres estar non xogo, tal, non sei que, non sei canto. Claro, a min xa o corazón disparado. O corazón a 1000, eu estaba... Ademais, recordo que acababa de actuar, mirate como son as cousas, no Festival da Luz. De facer un espectáculo para cativos, en plan de bailes así, no Festival da Luz. E de repente, bum, o corazón a 1000, tal, non sei que. Sí, e dime, bueno, pois o domingo ves por aquí, tal, ás 5:30. No, ás 6:30, perdón, ás 6:30. E eu, vale, tal, non sei que. Aparezco ás 6:30 ali, pim pam, entro pola redacción e el xa... berrando, co teléfono, e de repente, xa está aquí, e colga. Bueno, Benito, xa estou, e dime, que hora é esta? Ás 6:30, dime, si che digo ás 6:30, tens que estar ás 5:30, parece mentira, pero que dis, Benito? Paso pa maquillaxe, é máis pa tal, non sei que, pa vestiario. Vou, arranco, tal, eu pensei que me iba facer unha prova, sabes? O que me iba... Claro, eu o primeiro que penso é... Era en xogo, Televisión de Galicia. Claro, era un xogo, o que pasa que ti, non sei se sabes que antes había un programa que era a Liga das Cidades que votaban todos os partidos, vale? Pois ese día empezaba a Liga das Cidades, pero eu, sabes, eu ni idea. Collo, vou a vestuario, vou a maquillaxe, tal, non sei que, no, veño xunta Benito, tal, non sei que, en maquillaxe, toda a xente así, con Benito, vale. No, nada, eu flipando, claro, que pasará? Vale, pois nada, sí, é moi majo, Benito, moi ben, tal, non sei que. Arranco, e según estou chegando á redacción, xo vexo vir hacia os platós. Vai hacia os platós, e colle, dime, métete aí no 150, tal. Eu, vale, pero non ven Óscar Benito, que é o presentador de un xogo, para facer eu as redes. No, vale facer ti solo. E claro, cando me dixo vale facer ti solo, eu... Sin nada, pero Álvaro, sin nada. Xuro, que me estou poñendo nervioso eu agora mesmo. Sin nada, e colle ponme nun papel Racing de Ferrol Arenteiro, árbitro Trujillo Suárez, ás 5 da tarde na Malata, e dime, isto é o que tens que saber, tío, que teño que empezar a facer? Eran os 30 anos da Liga das Cidades, unha cousa así. Bueno, ese vídeo teño, porque é un cadro. Empezar eu, hola, benvidos á Liga das Cidades. Sabes, eu nerviosísimo, e na primeira publi salín correndo, fun xunto a unha compañera e dime que non está saindo, que é mentira, sabes, que é unha prova, e dime, sí, está saindo. O sea, directísimo. E saindo ali, estuve en 4 horas. Pero eso... 4 horas. 4 horas. Porque pasa, sabes que pasa? Que a Liga das Cidades é moi agradecida porque tío que faz simplemente dar paso a un partido, veñen no descanso, ti repasas marcadores, clasificación, pero claro, era a primeira vez que o facía, sabes? Entón eu estaba nerviosísimo. Total, que... Pasan as 4 horas. Salgo pa fora, eu, suando, fatal, e colle dime, bueno,
ás 10:30 hai un xogo. La madre que lo parió, sabes? Fixen un xogo e ao acabar díxome pa semana máis, pa semana volvemos, tal, non sei que. Esto é sin rede, sin nada. Sí, 2000... É saír airoso dunha destas... Sí. A ver, teño que decir que confiaba... Sí, pero bueno, a min dixéronme que, o sea, eu polo que sei, Benito sempre é unha persoa que lle gustou moito probar xente, sabes? Eu iso agradezo porque probou moitísima xente, sacou moita xente, pero avisa Benito. Avisa Benito. Eu salín fora e dixenlle, debesme unha empanada de xouvas, porque fai ele, eu debesme unha empanada de xouvas. Ahora vas presentar, dá más gracias. Bueno, claro, anécdotas de como un aparece nas pantallas, que quedan para o recordo. Agora apareces pois todas as tardes a eso das 6:30, 7 na televisión de Galicia, con ese xeito que tes de facer moi activo, moi natural, moi cercano, mellor, non sei, eso mismo. É unha faceta de momento a gusto con A Voltas co Prado. Moi a gusto. Tamén colaboracións con outros formatos da casa e demais. Que lle gustaría a Fran Cañotas? Eu teño clarísimo, Teño dúas cousas. É que cando me fan esta pregunta é que teño tan claro. Sí. A min gustaríame ter un concurso, pero un concurso longo que aguante, que funcione e tal, de repartir cartos. Ben fose diario, estilo, pois, non sei, ou la ruleta, sabes? Ou algo pasa para... Algo de plató, concurso... Algo de plató. Sí, e repartir pasta, que me encantaría. O sea, é unha cousa que sempre me gustou, e se non, gustaría meter 2 prime times distintos. Que sería... Ten todo xa teño o dossier feito. É que me encantaría, o sea, sei que é complicado, evidentemente, pero encantaría meter un prime time que fose A Cañoteira, con Fran Cañotas, claro, ten o nome xa, o sea, como non iba a ter o nome? E de que vai isto? No, sería un prime time estilo de sofá, sí, un tal show ou algo así, sabes? Ou un late night, non me importaría de sentarse, que viñesen invitados de... A min gustaríame traer xente, por exemplo, de Galicia de calquer ámbito, o sea, que de repente me viñera un tipo que está na NASA, que é gallego, sabes? É que ven ali e que che conta, pois, un estilo La Revuelta, ou... Vale. Pero a galega é Claro, o sea, pero como todos os tipos, como foi o Buenafuente, como foi moitos, como Land Rover, sabes? O sea, refírome que me gustaría algo dese estilo. Que tería, o sea, a mí encantaríame. Eu creo que sí, Eu penso que sí. Eu penso que sí que funcionaría. Fixos algo na galega así, bueno, algo... Sí, fixéronse algunhas cousiñas, pero creo que queda facer o definitivo. E o definitivo sería A Cañoteira. E a outra opción de prime time? Un gran xogo, estilo Grand Prix ou algo así, un gran xogo entre concellos galegos e demais. Sí, a ver, habería que definilo, pero sí que me gustaría algo así de que sexan xogos ao bestia, non? Como porque eu, ao fin e ao cabo, a min a tele gústame por Ramón García, esta é outra cousa que ás veces conto, sí. Sí, de feito, o día... Polo Grand Prix en sí mesmo? Sí, polo Grand Prix é que apostamos, sí, era dos... Era dos meus... Que apostamos, apuesta lo imposible. Sí, pois eran os meus programas favoritos, sí, de cativo. De feito, eu o Grand Prix teño moi vencellado as miñas vacacións porque íbamos de vacacións a Foz, que meus avós alquilaban un piso, e eu sempre vía con meu avó o Grand Prix pola noite, entón claro, teñolle moito cariño, sabes? É curioso que o día 31 fixemos o Voltas co Prato de fin de ano e as directoras trouxeron unha capa para dar as uvas como se fose Ramón García e fixome moita gracia, pasámoslo moi ben. Sí. Oye, como vive un profesional da tele e da comunicación, agora que falas de Grand Prix, de vaquillas e demais, toda esta historia de críticas por amosar unha vaquilla con, non sei, estás eu creo que sí, claro, como non vou estar a tanto. Eu creo que temos a pel moi fina, O sea, creo que somos que a ver, eu entendo que haxa xente que se ofenda por cousas, o sea, porque entendo que te podes ofender. Ahora, ofenderte por todo é que é cansado. É cansado, quero dicir. É moi cansado, verdad que sí? É xudicializalo. É xudicializalo, xa nin digamos, pero é que eu creo que non quero ni defender nin poñerme do lado de ninguén, pero vamos a baixar unha marcha, tío, que era unha estampa cunha vaquilla dun xogo, sabes? É que, quero dicir,
a que aspiramos como sociedade? A miña pregunta é, a que aspiramos como sociedade? Que é o que queremos? Entón, claro, si nada, eu ás veces, claro, digo aos compañeros no programa, estamos cociñando, e digolles, é que ás veces cuidado co que dis. Porque calquera cousa que digamos, ao mellor... Ti veches algún así... No, nós afortunadamente non tuvemos... Porque o que te emboca todo o día falando, de vai... Fora de que temos convidados todos os días. E os convidados falan tamén. Entón, claro, sí que algunha vez tuven que salir dun brete de facer unha esquiva así a algún convidado, algunha convidada que se pasa ou tal, e que diste, bueno, eso pa... Eu que sei, tens que ter un pouco de man esquerda, non de cintura para esas cousas, pero nós a verdade é que non tivemos ningún problema, pero nunca estás a salvo de que che pase. Entendes? Sexa co que sexa e sexa con quen sexa. O sea, non me refiro a ninguén en particular para nada, pode pasar, e pode che pasar a ti aquí, diante do micro. Entón, claro, eu creo que moitas veces, bueno, entendo que tamén isto ven por cuestións xa que son moito maiores que nós, sabes? Que son xa cuestións... Pero de baixar a marcha... Sí, é que tampouco hai necesidade de estar loitando por chorradas, sabes? Por chorradas. Pero porque eu conozco cantidad, digo en serio, cantidad de xente que cree moito, que vai a misa e tal, católica, en Dios... É que, todos, é unha tontería. É unha tontería. Eu tiña un profesor que se xubilou agora que adorábamos no cole, que cando viñamos á universidade, o noso titor trouxonos estampiñas de San Guardiola, porque era o ano que gañaba o sextete o Barça, ele era moi do Barça, e ele é católico. Quero dicir, cree, vai a misa, regalábanos estampiñas de San Guardiola, dicíndonos... para que vos vai a ver na misa, sabes? De risa, de broma. E non pasa nada. E non pasa nada. Entendes? En fin. É que moitas veces, bueno, eso, eu baixaríalle un pouco a marcha ao nivel de frustración da xente. Sen dúbida, eu me súmome, os arzuáns penso que sí, estamos todos vale, porque somos xente de bolevar, sabes? Somos xente... Nos levamos bencos de Melide. Sí, increíblemente. Si agora recortaronlles a rotonda hasta lles decimos, bueno, pois mira, a vida é así, a nos puxeron nos semáforos. É verdad, que non entendo moito os semáforos. Bueno, eso xa é... entramos en tema localista xa. En tema localista. Sí, porque no cruce é unha cousa medio rara. Fórmase máis quilombo. Sí, é unha Fórmase cousa máis quilombo. Eu os semáforos ao principio fixen moita broma. De feito, fixen un report para o Malicia Noticias inaugurando os semáforos, os primeiros semáforos de Arzúa, que despois descubrín que non eran os primeiros. Pero bueno... claro. Houve semáforos aí? Houve outro semáforo. Pero era aí. Houve outro semáforo tamén de regulación, tamén de regulación, sí, para pasar. No que vai cara a Coruña, no cruce hacia Corredoira, sabes, á esquerda, no cruce á esquerda. Aí había un, sei, e roubaron os rapaces de noite. Hai anos, sí. Contarmo na vila. E bueno, digo que o dos semáforos é curioso porque ao final entorpecen moitísimo. Non sei se están mal colocados, se non están mal regulados o do tempo. É unha cousa un pouco rara, sí. Isto o decimos aí. Nós decímolo aí para... Sí. Presumes de Arzúa, claro, o queixo de Arzúa... Podes imaginar. Claro, gastronómicamente, xa que falamos deste a voltas co prato e demais, temos bo produto, temos pastos, temos vacas, temos carne, temos unhas feiras interesantes... Eu creo que temos moita sorte de ser de onde somos porque porque é unha vila moi auténtica, é unha vila moi interxeracional, o sea, eu moitas veces saio por ali e están os rapaces de 20 cos de 30 e xúntanse e toman algo, e a min é unha cousa que me flipa. Eu tiña un profe que sempre dicía que o que máis lle gustou, que botou 20 e pico anos de profesor en Arzúa, e ele é daqui, e dixo de Santiago, e dixo que unha das cousas que máis lle flipou de Arzúa é a mestura entre xente que hai sempre, sen problema ningún, que moitas veces os grupos son moi sectarios nas vilas e tal, para nada, é unha cousa que me encanta. Despois, tema produto, pois que che vou dicir? Temos un dos queijos máis vendidos, bueno, xa non en Galicia, na península en España, dos máis exportados. Entón, claro, nós somos uns privilexiados tamén polo entorno que temos, e ao final que é moi versátil na cociña. O sea, o queixo, as denominacións de orixe de queixo que hai en Galicia son todas bastante versátiles na cociña. E o de Arzúa en concreto, ti vas por aí adiante e cantas veces biches tosta... Con queixo de Arzúa, tosta con non sei que hamburguesa, con non sei canto. Cantas veces, con queixo pois, de Arzúa. É así. Eu creo que é o máis versátil e despois o San Simón da Costa, o afumado. Bueno, se tiveras que definir gastronómicamente falando cun plato Galicia... Buf. Aquí xa, perdón pola pregunta,
Perdón, Fran. Sei que é complicado. Porque, claro... É moi dura, É dura. É durísima. É dura. Non se trata de que o que digas o resto xa non existe, pero definir atopaste con un chinés en China. Que se come en Galicia? Só podes decir... Seguramente que un chinés de China nin falase nin castelán nin inglés. Eso é verdad, nin inglés. Pero bueno, non o rei, pero sí que defina un pouco o que é Galicia en si mesmo. Habería ese produto, ese prato, perdón. Eu creo que sí, eu creo que, claro, vai depender moito das épocas do ano e todo, porque afortunadamente temos moita cociña de estación, non? Sí. Espera, podo apuntar a ver se coincido o que vas a decir? Espera, eu creo que non imos coincidir, pero bueno. Non. Apunta. A ver. Primeiro vou descartando, vale? Primeiro vou dicir, o churrasco é increíble porque o temos todo o ano. Entón, claro, o churrasco é o pulpo. Ti apunta o que queiras. O churrasco e o pulpo é algo... Xa borro. No. Xa está, venga. Pois ibas poñer un dos dous. Poñer polvo, sí, pulpo. Ves, pois eu creo que o polvo malo churrasco son... Pero é moi definitorio de Galicia, claro. Xa, pero eu quedome co cocido. Sabes por qué? Sabes por qué? Vale. Porque o pulpo tamén se coce. O caldo moitas veces pode ter no cocido. A sopa tamén. Levas o porco. Levas os derivados do porco como o chourizo e máis. Entón, claro, levas garbanzos. É que a sopa, entón, claro, o queixo, ao final, de postres, filloas. Entón, claro, é moi complicado. No. A ver... Toda a razón do mundo. Claro, o que pasa? Que despois... Sí. Como non vas comer o pulpo, o churrasco? Como non vas comer o marisco? A ver... É verdade. É que, claro, quizáis polo que somos máis cociñecidos é polo marisco, Sí. Probablemente. Sí. Probablemente, pero eu creo que o que máis define... Pola carne tamén, non? Pola carne, sí, pero eu creo que o que máis define como conxunto a Galicia, que o hai en todas as casas, incluso na costa que se fai, porque na costa moitas veces din, no, é que o marisco faise moito na costa, pero no interior non tanto, ou ao revés cos chourizos, ou eu que sei, coa androlla, ou con estas cousas, sabes, o botelo ou tal, pero o cocido faise en toda Galicia. É verdade. Sexa con pata de jaliña ou con... Pero faise en toda Galicia. No, resposta máis que explicada. Vamos, máis que... vamos, aí estamos. Acéptala, non? Sí, total. Perfecto. Cocido como emblema xa. Sí. Na bandeira xa. Como emblema top. Na bandeira, unha pota das vermellas. Total. Habería que meter cocido no himno galego tamén. Sí. Fogar de Breogán é un cocido. Exactamente. Habría que empezar a modificarlo. Por certo, claro, porque a todo mundo, xa rematando, a todo mundo hai algo que non nos entra, que temos aí, no meu caso, a piña. Ostras, non che gusta? Non. Ostras, a mí non me gusta, na pizza nada. No, eso, a mí parece pero a nivel xeral a piña en si mesmo... Pois é moi digestivo, sei que, que é moi boa. Sí. Pero un chupito tamén. Sí. Tamén. Che chaman digestivo, non? Perfecto. Como un digestivo. Pero ti tes algo así que non... Sí, teño tamén. O fígado encebolado. A ti guste, che? Sí. Vamos a ver, non é para comer todos os días. Buah, pois a min... Pero sí. A min, eu creo que é de un lilo, claro. Ti pensa que na casa de meus avós fixos a matanza toda a vida. Toda a vida, o sea, eu criei-me coas matanzas, na casa dos meus sogros ainda se mata de vez en cando, claro. Entón, eu criei-me con iso, entón, nós probábamos absolutamente todo, como dixo miña tía outro día, ainda en Nadal, que estábamos falando das comidas, de cando me deu a probar por primeira vez lengua de vaca, sin decirmo, claro, dixo carne, sabes? E ainda estamos falando diso e dimela, ai, cantas veces comiste sexo, xa non o sabes. Porque, claro, dábanche de todo. Nas casas comías todo, pero a min o fígado o olor, non sabe mal, xa, o olor, a textura que me dá, creo que é a única cousa que non que lle collín rexeitamento de neno, xa nada. Restaurante Estrela Michelin ou taberna? Que difícil. Partimos da base de que eu son un taberneiro auténtico, o sea, eu sei. A min encantan máis as tabernas, o problema que teño son o día despois, pero gustanme moito. Entón, claro, tería que comparar, según dos casos. ¿Sí? Tería que comparar según dos casos, porque, por exemplo, a min, Javi Olleros e o Collar de Pau pareceme un descontrol. Eu agardo que a Begoña que lle dean a Estrela Michelin
en breve xa está na guía, entrou este ano, eu creo que lle van dar porque é outro descontrol, é que coñezo moita xente, a Horta do Obradoiro de Quique é unha pasada, a Viaxe é unha pasada, o sea, aquí, bueno, en Santiago o nivel gastronómico que ten agora mesmo é unha pasada. Entón, o Gallo, mi mai, que se me poño a decir sitios de aquí de Santiago, Felipe. Arzúa, Casa Nené. En Arzúa, Casa Nené. Bueno, é que se nos poñemos Brandariz, Casa Nené, sea... Pero en Santiago tamén temos sí, sea, é unha pasada. Arzúa é unha pasada. Pero... Estás aí dubitativo, Pensei que iba... Pero claro, despois... Está moi ben. E o que me gusta moito destes sitios é que xamais deixarían de lado ese tipo de lugares nin de cociña. Hai xente aos que coñece, cos que tuven a sorte de tomar algo, compartir, comer ou tal, non sei que, flipalles tanto ir a unha estrela dun amigo, tal, como... Puxes algún destes de diverso, destos así? No, é que non me entra polo ollo. Isto queda para o futuro, por se algún día coñezco a David, non me entra polo ollo. Quitamos corte e enviamos... Non é... Vale. Pero eu creo que, máis que a súa cociña, que non a probei, creo que é todo o que envolve a él como personaxe, sabes? Non sei. Pero pode ser, isto pasa con... Isto pasa con moita xente, pasará a xente comigo, sabes? Clásica tamén, tortilla. Con cebola... Sabes que eu era sen cebola, hai anos, era sen cebola, e cada vez... Pasaches outro bando? Pero estou metidísimo no bando da cebola. Pois estou metidísimo no bando da cebola. Eu tamén, pero xa de sempre. E se a tes ben pochadiña, que lle dá esa dozura, porque ti a cebola se a pochas... Por eso David Diverso non... Claro. É que... Dixo que sen cebola sempre. Sí, claro, pero... Que endulza a tortilla. Se lle metes queixo, sabe a queixo. Sí, bueno. Sabes? Pero... Ou chourizo, entendes? Vale. Un arrepentido de sen cebola que pasou a con cebola. Sí, porque miña nai facía, claro, é que despois tamén depende, a tortilla o problema que ten é que depende de quen xa faga. É como todo, é o problema da tortilla. Unha tortilla cos mesmas batacas, os mesmos ovos, claro, non sabe igual feita na mesma... É que a min a tortilla miña nai, que é tortilla compacta, un pouco grande, que non se desparrama para nada, está ben feita, tal, e non leva cebola normalmente, a min flipame esa tortilla. Pero por qué? Porque teño as miñas papilas gustativas adaptadas á santa miña nai. É verdade. Entendes? Entón, claro... Que participou no programa. Que participou, bueno, sí, veo por ali, sí, veo por ali. Outra pregunta que a min, isto sí que me... trozos de froita no yogur, sí ou non? Pois... Sí, ti non. Que necesidade. En serio? Sí. Eu sí, porque miña... Como a galleta na natilla, sí. A galleta na natilla, sí. Sí, que está moi ben. O trozos de froita no yogur. Non. Non é que lle vexo... É que se non che gusta a piña... Sí, a froita en xeral. Bueno, amigo. Sabes o que non poido eu? Que a froita confeitada, tío. Cando de repente hai un roscón de reis e hai en riba... Ai, sí, esta... Ai, quita. A min esa cousa... O sea, como, que non é como o fígado encebolado, pero pa que? Pásame o mesmo que a ti co yogur. Pa que o fas? É mellor que lle botes chocolate. É verdad. É verdad. Falaches de cococido, pode ser o prato emblema, así como definitorio. Sí. Tamén de postres vamos ben en Galicia. Bueno, que se a tarta de Santiago. Aí temos tamén unha zona de receitas de sobremesas, sí. Bueno, leite frita, que? O sea, se a faz ben, é unha pasada. As chulas, que as faz... Bueno, un clásico. É que as filloas... Torta de queixo con salsa de chocolate branco, torta de limón e merengue... É que iso todo, madre mía. É que se empezas a dicir... Filloas con crema pastelera e toffee... É que eso... Están aquí no libro, Sí, bueno, as rosquillas... Por favor... A rosquilla, pois ti eres de rosquilla dura ou de rosquilla branda? Blanda. Da do Xalder, non? Así un pouco. Das do cristaleiro, como digo, as que fan máis cara ao sur. Esa está... Porque na miña casa fais a dura. E se a faz... Se estás acostumado a esa, gustache. Pero como probes unha boa das outras... Que poderíamos estar así falando, claro, que Galicia está moi asociada a moitas cousas. Sí. Pero a gastronomía, temos un turismo gastronómico que temos moi bo produto, moi bo cociñeiros, o que vimos falando. E despois, pois todo eso resumido en un programa cercano, de proximidade, con bo humor, que penso que é fundamental, sobre todo para as tardes da canle pública, a voltas co prato, que está moi ben presentado
polo compañeiro que hoxe nos visita, que é Fran Cañotas. Un libro que se pode conseguir en todas as librerías habidas por haber. É de Editorial Galaxia, temos un pouco de problemas agora ca distribución, porque esgotáronse. Sí, xa está. Sí, de feito, outro día fun aos Picariños en Arzúa, a librería, fun a librería e Susana botou unha bronca. O sea, Susana, fun a presentar anagrama, pero outro día fun comprar a Picariños. Fun comprar. E botou unha bronca Susana, porque me di, que pasa co libro? Pero fuches comprar o teu libro? No, fun comprar outras cousas e cheguei ali. Por favor, denlle un libro ao presentador. No, por favor, vou non dicir. A ver. Deronme un libro, Eu teño un libro da miña propiedade, o meu libro na máis. O resto de libros eu merqueinos, Pero non puideches para que a xente o saiba, eu o resto de libros merqueinos. Pois é de dicir que este libro acabamos de regalar Fran Cañotas. Ese libro tamén o teño que dicir, deu-mo a produtora onte. Fun a produtora que fai o programa, xunto a produtora, e dixenlle mañán, vou a entrevista de radio, tal, non sei que, e dixome, pois toma, porque dixen, eu levarei un libro, tal, non sei que, dixome, toma, levo un libro, teñen ali unha caixiña para tal, e deu unha produtora, teño que dicirlo. Te lo que firmar, espera. Correcto. Xa para despedir, vou abrir plano no noso Facebook. A ver, que teño a primeira páxina de firmar. Negro, boli negro. Dame igual, o que ti digas. Boli negro, como dicía tiña unha profesora mala no instituto que decía, bolígrafo vermello de corrección, os demais bolígrafos azul e negro guardados no estoque. Vou ver así, artesanalmente a cámara, para que se te vexa. Vale. Aí, escribindo Fran Cañotas. Para Radio Líder. Mira, vou agradecendo a visita de Fran Cañotas. Como digo... Claro, que uno sabe que poñer con esto das... É complicado, Personalizas cando tes que firmar? Sí, todas, prácticamente todas, sí, excepto que me digan, moitas veces pasa que me digan, ás veces pasa que me din, non poñas nome porque ainda non sei a quen yo vou regalar. Entonces, sí, sigo firmando. Vale. A voltas co prato, exitoso programa de televisión, polas tardes da Televisión de Galicia, e vou deixar que agora se dedique a firmar o libro, un libro que lle agradezo que me regalara, e teño o seu contacto, collerei, xa me comprometo aquí, collerei unha receita e mandareiche o resultado. Por favor. Queres escoller o que... Por favor. No, prefiro, se a ti non che gusta moito, tampouco... Xa se me ve, non? Sí, se non che gusta moito cociñar, prefiro que a escollas ti e que a fagas. Vale. Mandareiche o resultado. Por favor, como será iso? Moitos éxitos, que sigas triunfando na televisión, que o Gallá cheguen eses outros formatos que penso que estarían ben, que estarían moi ben como entretemento aqueles que vemos a Galega. Graciña, Fran Cañotas. Gracias a vos sempre. Unha aperta. Chao.